é o día que máis lle gusta a eles, os pequenos porque poden cociñar, que lles gosta moito, e aquí aínda que manchen, pois non pasa nada. En casa, antes dicíame un rapaz, non, é que en casa non podo cociñar porque me riñe a miña nai. E dice, bueno, aquí non pasa nada. E tamén é para moitos a primeira experiencia coa cociña. Y después de haber compartido con ellos parte de la mañana, no nos queda duda alguna de que sí se lo pasaron en grande, sobre todo los más pequeños. Ahora eso sí, que se preparen en casa, porque más de uno querrá practicar en la cocina.